Llegaron desde Tabasco, en México, los trajeron los monjes franciscanos, era el siglo XVII. Hoy, desde aquí, desde Herbón, estos pimientos llegan a todo el mundo. Oh, here we go. This is tataki, aubergine, patatas bravas, pimientos del padrón. God, you know what'd be swell? Así descubría el actor Robert Downey los pimientos, una cata en Berlín. No se extrañen porque no hay país que no sucumba a su sabor. O primeiro palé que se fai na nosa sociedade é un palé para Suiza. Mandamos a Miami, e mandamos a Inglaterra, mandamos a Italia. Tamén de Francia, de Lisboa. Vinieron uns chinos e uns japoneses. Pero o curioso é que a miña che piden só unha bolsa. Che digo, vale máis os portes que o que vale a bolsa, pero como me dixe a min un señor unha vez, o que ten antoxe, xa está. Y es que quien prueba los de verdad repite buscando un producto único. Home, aquí é polo valle onde estamos. O microclima que hai nesta zona do Val do Ulla é a terra, e despois o xeito tradicional tamén de cultivalo. Isto foi de xeneración en xeneracións, de pais a fillos. Un trabajo duro de todo un año, no siempre bien recompensado económicamente, pero rara es la familia en Herbón que no tiene invernadero. Antes de terminar a recollida, xa se empeza a poñer os viveiros. Ti recolles as semillas, ti sementas, ti faz a túa planta, ti a túa planta volvela a plantar, e daí volves a recoller o fruto. É seguido. Eso sí, reivindican lo auténtico ante imitaciones cada vez más extendidas. A diferencia que hai xa teñen distinto color, Mais verde da cá. non huelen como a estes. Os de aquí de Herbón teñen máis carne. Os outros son moi finiños. Ahora tamén non pican, unhas razas que colleron que non pican, e perden a gracia totalmente. E outra, a capsicina que ten o pimento, que é sanísima, que ten moitísimas vitaminas para a piel e incluso para problemas reumáticos. E que lle queres? Que teña capsicina? Non, nós aos auténticos, que uns pican e outros non. Así que arriésguense, el sabor compensará, tienen hasta finales de octubre para probarlos y después tranquilos, hay alternativa. Fixemos unha marmelada de pimento, porque había que darlle outro toque de exotismo a isto, e agora que hai tantas cousas, tantas novidades no mercado, pois dixemos nós, por que non probar e faceremos algo tamén cos pimentos? Empezamos a facer a mermelada, empezamos a dar a degustar, e vimos que a xente lle encantaba, que además é unha cousa gourmet. Porque Grumet es este producto que ha llegado con retraso por el mal tiempo, pero que viene de nuevo para conquistar los paladares de todo el mundo.